Vou presentar outra que estou segura de que moitos de vos non coñecedes, que son as trampas de succión, e que só teñen o xénero chamado Utricularia, vale? É un xénero semiacuático no que a maior parte das especies son acuáticas, teñen unha gran cantidade de especies, unhas 250 case, e como podedes ver aquí, aparentemente parece unha planta normal, ten un talo por aquí, as súas flores e despois unha especie de follas. Nestas especies de follas, se fixésemos unha especie de zoom, veríamos unhas vesiculiñas moi pequenas, estas que tedes aquí. Pois estas vesiculiñas son as encargadas da captura dos microorganismos. Como funciona isto? Pois ben, son un sistema como unha especie de saquiño con unha porta na que a planta xoga, no caso das acuáticas, con vaciar de forma activa, por eso chamamos sistema activo de captura, a auga de dentro para xerar unha presión negativa no seu interior, e cando un pobre microartrópodo que temos por aquí nadando toca algún dos peliños sensibles, a porta do saquiño ábrese de golpe e absorbe toda a auga circundante que temos aquí, conseguindo capturar ao pobre microartrópodo que vai ser dixerido dentro duns deses saquiños. De novo, mellor imaxe que palabras, e aquí tedes o proceso de captura dun pobre copépodo probablemente dentro dunha destas trampas da utricularia. Como vedes, o copépodo toca un dos peliños do saco e o saco ábrese de golpe absorbendo toda a auga.